Rueda destacou na entrega de premios do Campeonato Galego de FP o talento e a excelencia da formación profesional en Galicia e o seu papel como motor de desenvolvemento económico e social. A Feira Internacional de Galicia Banca de Silleda abriu as súas portas esta mañá para acoller a gala de entrega de medallas do 8º Campeonato Galego de Formación Profesional Galicia Skills 2025. Foi a edición con máis participantes da historia na que houbo 240 competidores de case 80 centros educativos en 36 modalidades. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, acudiu ao acto e eloxou o talento e a excelencia da FP galega e salientou o seu papel como motor de desenvolvemento económico e social. Temos a mellor formación profesional de toda España e ora tedes que demostralo nos esquís nacionais os que vayades ali a competir e a deixar o pabellón moi alto, moi alto. Moitísimas gracias a todas as empresas, boas empresas galegas, que apoiades todo isto. Sería imposible ter ese auxe da formación profesional que estamos tendo en Galicia nestes últimos anos. Temos o doble de matrículas que hai apenas 10 anos, un pouquiño máis, e iso é por moitas razóns. Pero creo que unha das fundamentais é cando estes rapaces e rapazas ven que hai un futuro, unha saída, que se lles toma en serio, que dende as empresas se aprecia o esforzo para intentar ser os mellores, e que isto ten un refrexo. Rueda destacou o esforzo, a dedicación e a capacidade de superación do alumnado participante, a quen animou a continuar formándose e a contribuir co seu talento ao progreso de Galicia. Eu vexo aquí moitísimo futuro, vexo moitísima capacidade de seguir medrando nos sectores onde máis nos interesan medrar, onde ora mesmo hai moitísimas empresas que esperan nada máis e nada menos que a esa xente nova que se forme, que este á altura do esforzo que levan facendo estas empresas, algunhas delas moitos anos, e poder ter un futuro xuntos. E, polo tanto, si seguimos tendo os magníficos centros de formación profesional que temos, eu quero agradecerlle aquí a todos os profesores e profesoras, a toda a xente que traballa para poder formarlos o esforzo que están facendo, o que están conseguindo e o que somos capaces de conseguir todavía. O titular do Goberno galego apuntou que Galicia Skills é máis con a competición, xa que serve como escaparate do talento e da excelencia do alumnado galego, ademais de ser un punto de encontro entre educación e sistema produtivo.